Nacín o 26 de noviembre fai 59 anos, en Bodeus, antigamente chamada Aldea Vella, na casa de meus avós maternos. Por aquel entón xa tiñan a miña irmá Silvia. Ao pouco tempo meus pais alugaron un piso na rúa do Generalísimo. Alí vivín ata os 9 anos. Meu pai era sastre e montou unha sastrería onde tiña 4 mozas traballando. Alí naceron meus outros 3 irmáns, Pacita, Ángel e Manuel. Despois fómonos a vivir á rúa Alcalde Espiñeira, rúa na que meus pais tiveron a súa propia casa. Alí vivín ata os 16 anos e coñecín o que hoxe é o meu marido, pois traballou na sastrería do meu pai. Aos 16 anos marchei cun contrato de traballo para Alemania, pois aquí non había onde traballar. Por aquel entón xa estaba miña irmá Silvia, meu cuñado Manolo e miña nai, e reclamoume se non houbera podido ir, pois era menor de idade. Fun traballar a unha clínica, a cociña. O traballo consistía en fregar cacerolas, limpar leituga, pelar patatas, etc. Ou sexa, todo o traballo que se fai nunha cociña. Aquí vos mostro as fotos das cacerolas. Durante ese tempo, o mozo que coñecín tamén se veu para Alemania, o cal demostra que lle interesaba, e ali formalizamos a nosa relación. Ao cabo de 2 anos viñemos casar a España. Eu tiña 18 anos e el 21. Polo tanto, non fixera o servicio militar, cousa que veu facer a España. E eu quedei ali traballando. Cada 15 días traballaba sábados e domingos. Nese tempo empezou unha rapaza alemana con 18 anos e non facía traballar o fin de semana, polo que eu me queixei e contestaronme que eu tiña unha vitalidade que ela non tiña. Polo tanto, túvenme que fastidiar e eu achaquei no que era estranxeira. Durante ese tempo pasáronos a unha clínica nova, moito máis moderna. Alí xa non había que levantar esas cacerolas tan grandes, pois estaban empotradas. Alí cambiounos o traballo a min e a miña compañera italiana. Pois pasáronos a unha cociña principal e enseñáronos a cociñar e fomos aprendendo pouco a pouco, fomos superando. Era un traballo máis responsable, pero gañábamos moito máis e fisicamente era máis doado. Conto outra anécdota que me pasou, a pesar que me avergonzo un pouco do meu comportamento que tiven. Como un día de tantos eu había cargado os carros coa comida. Eran uns carros moi grandes, pois cada carro levaba a comida a un piso. Había varias seccións con carros, levábamos homes nos ascensores, e un deles cambiou a comida do piso dos nenos pola dos doentes de otorrinoloxía. E armouse unha boa. Chamaron ao xefe de cociña. Eu, cando acabei, fun ao servicio e sinto o berrar como un tolo por min, botándome a min toda a culpa. Empezamos a amañar as cousas e eu levaba un caldeiro de sopa e el seguía berrando. Entón eu non aguantei máis e derramei o caldeiro polo chan. E dixenlle, moi cabreada, iso amaño vostede. Marchei para a oficina e pedín falar co xefe do persoal. Conteille o que pasara e dixenlle que eu non permitía que me berraran así, que me preparara a liquidación. Estuvo un anaco tranquilizándome. Logo díxome que voltara á cociña e que non dixera nada. Así o fixen, pensando que cando chegara me ia mandar limpar aquelo. Cando entrei xa estaba todo limpo e non me dixo nada. Seguín traballando como sempre. O día seguinte tocaba facer unha pasta típica de Alemania. Puxenme a facela. Botei os ingredientes na máquina, tardei máis da conta en botarlle os ovos. Falo de centos de ovos. Cando os botei, aquelo estaba como pedra. Empezaron os ovos a saltar hasta o teito. Puxos aquelo feito unha pena. O xefe mirábame desde a oficina. Aquel espectáculo e eu pensei, xa vamos volver a armar. Cal foi a miña sorpresa cando vexo que se levanta, ven a apagar a máquina e díxome, non te preocupes. Mandoulle a 2 yugoslavas que limparan aquel desastre. Despois sempre me foi ben, cos problemas normales de cada traballo, pero non me queixo. Anécdotas teño moitas, pois foron 13 anos traballando ali. Estaba contenta, pero tivemos unha filla e cando cumpleu os 3 anos non a quixen levar ali á escola, pois víamos que aqueles que levaban os fillos ali despois tiñano difícil cos nenos e nós queríamos voltar a Galicia. Entón meu marido comprou un taxi e viñémonos vivir á rúa Martínez Pardo, onde fixemos unha casa. O primeiro ano paseino bastante mal, pois botaba de menos as compañeiras. Éramos 31 mulleres e levábamonos bastante ben, a pesar que éramos de distintas nacións. A miña filla fai 4 anos que se casou cun mozo estupendo que conoceu na Universidade de Arquitectura Técnica. Fai 8 días tiveron o seu primeiro fillo, polo tanto xa son avoa.
A miña vida de nai feliz. Ola, son Carmen. Nacín fai 56 anos en Miño, un pobo moi bonito, mariñeiro. A miña vida sempre foi moi bonita. A miña infancia, adolescencia e mocedade. Tuve uns pais maravillosos que nos querían moito, nos mimaban, nos cuidaban e o recordo que teño é que todo era moi bonito. Aos 21 anos conocín a Luís e despois de 4 anos de novios nos casamos. Vivo en Curtis, un pueblo tamén moi bonito, fai 31 anos. Pero a miña felicidade foi cando soupen que estaba embarazada da miña filla María. É unha cousa tan grande e maravillosa que non hai outra cousa igual. Cando naceu María, en ese momento o primeiro que pensei foi que canto me quería miña nai, tanto como eu quería aquela cousiña tan bonita e pequeniña. Por eso son a nai máis feliz do mundo. A bautizamos os seus padriños Aurora e Francisco. E vendo como crecía, choraba ou estaba maliña e como madre feliz quería ter máis fillos. Eu fun por outro. María levou o meu embarazo moi contenta porque sabía que na miña barriga tiña un irmán. Veu Ángel, que cousa máis bonita, a vida de nai. Bautizámolo, os seus padriños son Julia e Francisco. Ves como van crecendo, empezan o colexio, os seus cumpleanos, amigos, actividades, deportes, bailes, natación e, como non, as súas vacacións en Miño. Crecen que dá gusto. Fixeron a súa comunión. Tamén chegou a nosa casa un can, Rocky, viveu con nós 13 anos, dounos moitas alegrías. Cando María se foi para a Coruña estudiar o BU e a diplomatura, Ángel quedouse en Curtis para facer a ESO. Pasan os anos e María termina a súa carreira en Santiago, Administración e Dirección de Empresa. E ao mesmo tempo traballa e moi traballadora. Cando María fixo 21 anos, regalámoslle un fermoso can, Dupi. Eu traballo na casa, cociñando, cosendo, facendo todo con moito cariño. O tempo vai pasando. Ángel foise para Vigo estudiar industriales e despois de 5 anos está en Canarias facendo o proxecto fin de carreira. Presento este mes. El empeza a súa vida laboral no Astrofísico de Canarias e seu pai termina despois de 38 anos de traballo na Caixa de Aforros. E eu sigo na casa, traballando e coas miñas actividades, pintando, etc. E aún cuidando dos meus fillos que os quero moito. Peneco construíuse aproximadamente entre o ano 1900 e 1905. Construíu no meu avó Ramón Vázquez Sánchez, estando solteiro. Meu avó foi emigrante na Argentina e veuse para o seu país por morriña dos seus pais e montou o muiño como medio de vida. Despois de facelo o muiño casouse con Dolores López, miña avoa, e tivo 4 fillos. Miña avoa morreu cando meu pai tiña 2 anos. Pasaron moitos traballos para criarse. Meu pai casouse e quedouse no muiño e ali nacín eu e miña irmán. Vivimos do muiño e do campo, traballábamos no campo, plantábamos patatas, trigo, maínzo e hortalizas, todo para comer. Tiñamos que sachar e coidar as vacas, pois tiñamos 4. Íbamos á escola e pola mañá levábamos o leite á leitería e despois da escola axudábamos a facer o traballo do campo e do muiño.
Eu acórdome cando no brau había pouca auga e había que apozar. Apozar era parar o muiño e deixar encher o pozo de auga e volver a botalo a moer. Para poder moer, meu pai quedaba de noite para moer o grau. Nos apozábamos de día e mentras peneirábamos a fariña de trigo con unha peneira, facíase todo á man. Despois da sega e da malla quedaba o trigo para facer o pan todo o ano. Eu caseime con 27 anos e marchei. Despois, cando se xubilou o meu marido, volvín para o Peneco. Cando eu me casei, xa non se moía nada no muiño, a xente xa non botaba cereales no campo, xa compraba o pan feito. A min o que menos me gustaba facer era coidar as vacas, aburríame moito con elas. Tampouco me gustaba moito peneirar a fariña, tamén me aburría. Non dabas acabado e poñíaste toda blanca de polvo do polvo que soltaba. Naqueles anos pasábase moi ben e ibas ás romerías e ás feiras. Os días das feiras había baile xa polas tardes e pola noite. Paseábase pola carretera do pobo e íbamos ao baile xa pola tarde. O muiño significa moito para min, pois nacín nel nunha habitación encima do muiño e criei-me nel. Téñolle moito cariño. A min gústame o campo e o pueblo. Salir pa fora e ver os árboles o verde. Para min o muiño significa moito, pois é a casa dos meus antepasados. Non quería que se perdera. Sinto algo especial que non sei explicar. Historia dunha muller emigrante galega. Chámome Silvia Díaz Pérez. Nacín na Coruña, no campo da leña. Aos 8 días foronme a buscar meus avós. Trouxéronme para unha aldea de Curtis chamado Budeus. Estuven con eles hasta aos 8 anos. Fixen a primeira comunión con eles. Despois viñeronme a buscar meus pais. Tiña unha pequena sastrería, éramos 4 persoas cosendo. Aos 18 anos caseime. En aquel tempo non vían ben que se casara unha rapaza tan xoven, pero non fixen caso e marcheime á aventura, a buscar traballo a Francia. Fume imposible porque estaba en folga. Fume a Barcelona a encontrar traballo nunha fábrica de sustillos, onde tiña que traballar 12 horas para que me chegara para pagar a fonda e comer. Aos 6 meses marcheime para Alemania. Non entendía nada de alemán. Foi horrible, pero a necesidade obligoume a seguir para diante. Traballei nunha fábrica de prata e ao falar un pouco máis de alemán, unha muller alemana levoume a traballar a un hospital. Alí traballei hasta retornar de volta á miña patria. Teño un fillo e unha filla. E retornar puxen unha granxa de porcos e despois unha ferretería. Así foi a miña vida. Algúns dos meus quedaron polo camiño. Non poideron retornar á nosa Galicia querida.
Fixen as bodas de plata. Estes son os meus pais e estes son os meus sogros. E este é o meu home. Nacín en 1946 en Vilar en Sal, Cabruí, concello de Cesuras. A miña nai estaba solteira. O meu pai estaba cumprindo o servicio militar en Canarias e tiña 3 anos cando casaron. E viñeron a vivir a Curtis. Aos 17 anos caseime e tiven 4 fillos. Desgraciadamente, a miña vida foi moi dura, pero o peor acontecemento ocorreu un día tan sinalado como é o día de fin de ano, de 1990, que non sabía o que o destino me tiña guardado. Como todas as familias, cenamos e comemos as uvas. Despois a miña filla máis pequena saiu a celebrar o comezo do novo ano. O día seguinte, ás 10 da mañá, xa me levantei coa mala noticia de que a miña filla había tido un accidente de coche. Xa me deron a fatal noticia de que non había sobrevivido. Eu estaba que non podía máis. Imagínense como pode estar unha nai nese momento. Non hai palabras que describan a dor que eu tiña. Xa non quedan lágrimas, pasaron días, pasaron noites, pasaron meses e pasaron os anos e te sintes impotente porque ante a morte non podes facer nada. A dor e a desesperación métete nun pozo tan fondo que non dá saído. Ás veces pola noite, como non podo dormir, estou esperando vela entrar pola porta, ca luz apagada, para non facer ruído. Penso que se aparecera, abrazaríame a ela e marcharía con ela para sempre. Os pais non deben enterrar nunca os fillos. Agora estou retirada e pouco a pouco vou saindo adiante. Vou de excursión, vou á pintura, a manualidades, ao balneario, a informática. Tamén teño unha amiga moi especial, como a irmá que nunca tuve, e quérolle moito. A miña felicidade son os meus 3 netos, que me dan ganas de vivir. Pero este é un homenaxe que eu lle quero facer á miña filla Isabel. E quero que todo o mundo saiba que eras todo corazón, unha persoa moi boa, moi humana. Isa, nunca te olvidarei.